zorra para coller un galo. E o galo escapou e subiuse a un salgueiro. Ai, o zorro foi e estúvolle mirando, mirando a ver como iba a facer para baixalo. E dixo: "Pois non hai outra solución máis que cortar o salgueiro. E o alto non pode subir cortando o salgueiro." E púxose co rabo, veña a darlle ao salgueiro, e andar derredor do salgueiro e darlle co rabo. E o galo desde arriba estáballe mirando e dicíalle: "Macheta e aceiro, macheta e aceiro. Co rabo do zorro non corta o salgueiro." Era nunha festa en Mendoia, no meu pueblo, e había moita xente. Facíase a festa na carretera, entonces facíase as festas na carretera. Había unha casa nova, tiñan abaixo cantina, vendían viño, galletas e figos e desas lambetadas todas. E dos rapaces, había así moita xente aglomerada, moitos mozos arrimados á barra, e non sei como arregláronse e puxéronse de acuerdo, e como puderon, marcháronlle cunha caixa de galletas ao cantinero, e marcharon con ela e foron, que estaba o cemiterio unha miña máis arriba, pegado á carretera, e marcharon correndo por entre os castiñeiros, que había castiñeiros, e foron arredor do cementerio e metéronse no cementerio a repartilas, a comelas e a repartilas. E despois de que estaban: "Toma tú, toma tú, toma tú, toma tú, toma tú, toma tú, toma tú", e esto, andaba a Guardia Civil, que andaba sempre de parexa, e sentiron: "Toma tú, toma tú, toma tú, toma tú", e arrimáronse ao cementerio, á porta do cementerio, e de que acabaron de repartilas, dícelle un ao outro: "Bueno, pois agora tú te levas a caixa e eu a tapadeira." Unha moza solteira e estaba embarazada e queríase casar e buscou un paiolo que había alí no pueblo que era moi rico e fíxose novia del. E dali a 2 ou 3 días de empezar a salir xuntos, díxolle que se tiña que casar coela, que estaba embarazada, dil. E díxolle el: "Non pode ser, non pode ser, que pouco tempo levamos salindo xuntos, non pode ser. O abogado é o que che vai dicir isto que é teu e o tal e tal." E dicíalle o mozo: "Non, pero que non cuadran as contas, que non pode." E díxolle o abogado: "Mira, abril, abrilete, e ao mes que che mete son tres. Maio,. Maiolo. E o mes que está molo son seis. San Xan, San Xaniño, e o mes que naceu o meniño, son outros tres, son 9 meses. Así que, díxenlle, mira, abril, abrilete, e o mes que chamete son tres. Maio, maiolo, e o mes que está molo son seis. E San Xan, San Xoaniño, e o mes que nace o meniño son tres, son nove. Mira como cuadran as contas.